Xa rematou a preparación para esta tempada. A vindeira fin de semana incorpóranse á competición oficial os cadetes e o xuvenil A, os dous que faltaban para que as categorías da S de Chantada estean todas competindo. A xuvenil A xogou esta fin de semana un triangular co que se pecharon os partidos amigables. Perdemos 2-3 contra as escolas de fútbol de Lalín. Foi un encontro no que estuvemos ben en ataque, pero concedemos moito en defensa. Meteron os 3 goles en 45 minutos, que é algo que debemos corrixir porque foron errores nosos. E despois contra o Pabellón B de Liga Nacional empatamos a 0 e xa creo que amosamos mellor imaxe, sobre todo defensivamente. Unha imaxe que ten que ser a definitiva, xa que non hai máis tempo. Esta fin de semana comeza a Liga. Será unha saída complicada contra o Rápido de Bouzas, pero o adestrador séntese preparado e con gañas de comezar. Pois con moitas ganas xa despois de tanto tempo adestrando, con moita ilusión e motivación, eso está claro, e creo que deportivamente estamos preparados para afrontalo. Non sabemos nada do rival, o ser a primeira xornada é un filial co cal cambiarían o 90% dos xogadores respecto á tempada pasada. Nestas primeiras xornadas, sobre todo, vai ser máis difícil saber o nivel do rival que a incertidumbre que temos. Polo demais, creo que estamos preparados. Para os que tamén está rematando a preparación é para os cadetes da S de Chantada. Onte apuraban o Sangoñedo a derradeira semana de pretempada. Falamos con Rodrigo, o novo adestrador, que como os xogadores xa ten moita gaña de comenzar esta nova tempada. Será o sábado contra a Rúa no Sangoñedo ás 12 da mañá. O rival non é o mellor para comezar. É un dos platos fortes da Liga a Rúa. Xa o ano pasado se meteron entre os 5 primeiros, pasaron a seguinte fase, teñen un bon equipo. Eu vinos este verán e é un equipo que me gustou, costalles un pouquiño co balón, pero son moi rápidos arriba, entonces vamos ter que ter cuidado cas contras dese equipo, sobre todo con eso, cas contras. Bueno, logo sí que empezou a dar fuerte, non? Si toca nos empezar contra un dos equipos fuertes, pero bueno, o noso objetivo tamén é o mesmo, quedar entre os 5 primeiros, e entonces xa é un rival para ver tamén a que nivel estamos, non? Entonces, nos intentaremos traballar fuerte e cos 3 puntos que quedan aquí na casa. Dende logo que do traballo tanto dos cadetes como do xuvenil A non dubidamos. Por iso esperamos que nos brinden unha boa tempada estes dous equipos das categorías inferiores da S de Chantada. Moita sorte!